sei aquí moitas cousas, pero non ves o Frederic. Que hai aquí? Pois me parece que non veo. Chamade Honorato, Frederic está aí. Honorato, a ver, chamade a ver se ven. Queredes que veña? Queredes verlo? A ver, máis forte, Honorato. A ver se hai sorte a seguir. Veña outra vez. Sabedes quen é? Sabedes quen é? É un mimoso. Por eso quere que o poña. Sabedes? Por eso quere que o poña aquí. Está vendo para vos ou non? Está vendo para vos ou non? Está vendo para vos. Está. Fai un alumiño así, fai. Xa empeza a rir. Xa comeza a rir. Bueno, pois a verdade é que Honorato ten a súa historia.